Dor e probas de imaxe. Pasa moi a miúdo que imos ao médico e que unha das probas propostas para facernos o diagnóstico é unha proba de imaxe. Dito así pode mesmo despistar, pero non deixan de ser probas ás que estamos máis que habituados. As radiografías, as resonancias magnéticas, as ecografías e os escáneres ou TAC. Son, en suma, probas relevantes que adoitan formar parte dos protocolos médicos porque permiten descartar afeccións consideradas de gravidade que non quere dicir que nos teñamos que preocupar cando nos las prescriben. Unha vez descartadas as patoloxías máis graves, con estas probas pódense detectar outras clínicamente relevantes, tales como protrusiones ou hernias discales, pinzamentos ou reducións do espazo subacromial, artose degenerativa, escordaduras meniscales, desgastes cartilaxinosos ou rupturas tendinosas degenerativas. Todo iso son nomes pouco atractivos, pero máis frecuentes do que pensamos, así que non nos deben asustar. Pode ser que nos los vayamos atopando ao longo da nosa vida laboral. E, cantos máis anos sumemos, máis probabilidades de que sexa así. E isto, por qué? Moi fácil. Porque os cambios de morfoloxía dos tecidos aos que van asociados todos estes contratempos son debidos a que nos facemos maiores. Ben ser, para que nos entendamos, como ocorre coas enrugas na pel, que tarde ou cedo todos acabamos tendo, polo que non hai que perder os nervios. Sobre todo, debemos ter en conta que os estudos científicos demostran que estas patoloxías poden sufrilas tamén persoas sen dor, é dicir, asintomáticas, o que significa que a dor non ten por que ser un sinal exclusivo dunha lesión de xeonllo, de costas ou de pescozo, senón que pode responder a un conxunto moito máis amplo de factores. Resumindo, que ter unha hernia discal non quere dicir que teñamos que operar. Os fisioterapeutas somos profesionais sanitarios cualificados para o tratamento da dor. Coñecemos e identificamos as posibles alteracións do corpo co fin de resolvelas co tratamento máis adecuado para cada caso.